O Bloque Nacionalista Galego vimos de trasladar formalmente as nosas propostas para a designación de viguesas e vigueses distinguidos deste ano 2023. O BNG facemos tres propostas. A primeira delas, recoñecermos a traxectoria de traballo desenvolvido polo Foro Socioeducativo Os Ninguéns, un colectivo social que, dende o ano 2015, desenvolve un inxente traballo de reivindicación, de apoio, de acompañamento á poboación pobre e empobrecida da nosa cidade. Un traballo denodado para visibilizar as e os invisíveis nunha cidade na que infelizmente temos a máis de 60.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza. Unha visibilización en chave reivindicativa exixindo, con toda razón, o despregamento de políticas efectivas que nos permitan avanzar cara a unha cidade socialmente máis xusta e igualitaria. En segundo lugar, o BNG propoñemos que se recoñeza como viguesa distinguida a título póstumo a Carlota Pérez Conde. Carlota Pérez Conde foi unha destacada e tenaz activista en defensa da xustiza social e singularmente do dereito da vivenda. Foi unha das fundadoras no ano 2011 da plataforma Antidesafiuzamentos Vigo Tui, cun traballo continuado, cun desempeño que foi chave para visibilizar o grave problema do acceso social á vivenda e cun papel central á hora de resolver situacións gravísimas de risco de despexo e desafiuzamento en inicio de carácter hipotecario e despois xa en alugueiro. Carlota foi unha loitadora infatigable que contribuiu a evitar moreas de desafiuzamentos, a lograr alternativas habitacionais en forma de alugueiros sociais, pero tamén a movilizar a millares de persoas no conxunto da nosa cidade e da nosa comarca para exixir políticas públicas que fagan efectivo de verdade o dereito á vivenda. Unha persoa xenerosa, comprometida, solidaria, dunha enorme calidade humana e que despois do seu falecemento no ano 2021 deixou unha pegada imborrável na nosa cidade. E en terceiro e último lugar, o Bloque Nacionalista Galego adherimos, facemos propia, a proposta formulada pola Asociación Veciñal de Teis e a Unión de Xubilados e Xubiladas e Pensionistas de UGT para recoñecer tamén a título póstumo a figura de Antonio Collazo Collazo, un veciño de Teis, un vigués activo, unha persoa que dedicou máis de dúas décadas cunha intensa actividade na Asociación Veciñal de Teis e que se constituiu como un grande referente do movemento veciñal da nosa cidade. Unha persoa que tamén desenvolveu unha intensa actividade do punto de vista sindical, comprometido coa xustiza social, co apoio aos sectores máis vulnerábeis. Unha persoa, Antonio, que se destacou por a súa honestidade, polo seu compromiso, pola súa sempre disposición solidaria e polo seu carácter dialogante e inclusivo. Unha persoa que se fixo querer por todas as persoas que tivemos o verdadeiro luxo de coñecela e de tratala. Son, polo tanto, estas tres propostas, a do Colectivos Ninguéns, a de Carlota Pérez e a de Antonio Collazo, propostas sobradamente motivadas que merecen rotundamente o maior recoñecemento desta cidade. Polo que o BNG agardamos, desexamos que o alcalde Abel Caballero non as vete por sectarismo como ten sucedido nos últimos anos. Os vigueses e as viguesas distinguidas son un recoñecemento da cidade, non só do goberno. Son un recoñecemento do conxunto de Vigo e non só dunha parte e deben responder e respeitar a pluralidade. Por iso agardamos, dende logo, non poderíamos entender outra cousa que estas tres propostas sexan incluídas na designación de viguesas e vigueses distinguidos para este 2023. Thank you.